tamén queremos celebrar que non temos medo, porque a expresión artística e a liberdade de expresión están sendo atacadas por determinados poderes fácticos que buscan na súa criminalización afogar a verdadeira rebelión que supoñen a arte e o libre pensamento para este mundo encorsetado. As condeas de cárcere por cantar ou interpretar só fan máis evidente que as artes escénicas non son divertimentos inocuos, senón que son armas cargadas de futuro, as nosas armas, e debemos tomar consciencia sobre o seu poder e sobre a necesidade de exercelas para mudar a sociedade antes, agora e sempre. Tampouco a hora de exixir dereitos. Músicos ao Vivo representa a vontade dos músicos deste país, un inmenso colectivo que parece vivir a marxe da legislación e dos dereitos laborais, como se dunha maldición bíblica se tratara por dedicarnos àquelo que amamos e que fai feliz a quen o comparte. Temos moito traballo por facer e moitas dificultades para leválo a cabo, pero estamos camiñando cara adiante con pasos que ás veces parecen pequenos, pero son firmes. Estamos tratando de asentar as bases sólidas para o futuro. A colaboración de Músicos ao Vivo con as institucións está dando os seus froitos, acadando acordos que fixan unhas condicións económicas e laborais dignas para os músicos en circuitos e festivais, que xa serán vixentes este ano e que aspiramos a que progresivamente sexan asumidas por todas as institucións públicas e entidades privadas que programen ao vivo. Queremos destacar neste aspecto tamén o traballo que están a realizar seccións como Músicos ao Vivo da Coruña, Compostela e de Jazz, que cun funcionamento totalmente autónomo están coordinando e concienciando a nivel local os músicos e creando estruturas de traballo coas correspondentes administracións. E hoxe tamén queremos animarvos a que creedes máis delegacións locais nas vosas vilas baixo paraugas de Músicos ao Vivo e así afrontar con máis coñecemento cada as súas problemáticas específicas que dende a directiva non sempre podemos alcanzar. Músicos ao Vivo é o voceiro cualificado de todas aquelas denuncias sobre irregularidades, anomalías e abusos que se exercen sobre o colectivo de músicos, tanto dentro de redes como en festivais, salas, xiras ou concursos. Sobre estes últimos, os concursos, queremos chamar a atención sobre o tendenciosas e humillantes que son as bases de algúns deles, nos que se omite calquera tipo de remuneración, mesmo nos convocados por entidades soberanamente sangradas, amparándose quizás nun suposto privilexio orgásmico de tocar de balde. Gústanos tocar de balde, danos alegría. Nos non imos calar hasta desterrar este tipo de conductas. Por que non existimos para a nosa televisión que pagamos todas e todos? Especializados na televisión pública, onde o tratamento que se lle dá á música e aos músicos sexa o adecuado, onde as condicións nas que se desenvolva o noso traballo sexan dignas, que o playback quede desterrado e que a outra opción de tocar en directo non faga a realidade o dito de que é peor que o remedio que a enfermidade. Nos queremos que a nosa actividade profesional non se vexa sometida a ser complemento de festas gastronómicas, reportaxes paisaxísticas ou similares. É preciso que existan espazos que servan para dar a coñecer a realidade musical do país, pero nunhas condicións técnicas e profesionais mínimas, e pensamos que precisamente da televisión pública galega é de onde ten que partir a iniciativa de crealos. Xa estou en modo Fidel Castro, preparadvos. Pobriño. Bueno, pobriños nós.
Vivimos nun recanto do mundo fora dos circuitos internacionais e os custes para sairmos a tocar polo mundo son unha carga inasumible para a maioría dos grupos e tamén dos programadores. E se en algún lugar son necesarias as axudas institucionais para a distribución exterior, ese é Galicia. A nosa música si é demandada no exterior, pero o sobrecuste do desplazamento aniquila a nosa competitividade. Por iso pedimos á Administración un compromiso máis firme coa promoción exterior da música galega, un maior orzamento, máis estruturado e coa certeza de ser as axudas. Sí, bueno, baixou o IVE, pero só para as entradas de espectáculos en directo. É un paso pequeno que repercutirá nos petos dos espectadores, pero a contratación e a facturación dos grupos e artistas segue gravándose cun 21%. É posible que tengamos máis público, pero unha gran parte dos nosos cachés seguirán sendo impostos. E ben, a vida sen música sería un erro, que dixo Nietzsche. Como pode educarse a unha nena ou a un neno sen aprenderlle a música, non? Queremos que a presenza da música nos currículos do ensino obrigatorio sexa reforzada, garantindo a súa continuidade en todas as etapas educativas.